días. Benvidos. Asunto do orde do día, convocatoria de sesión plenaria extraordinaria, pleno para o 15 de maio de 2024, expediente 2024/G010/000008. No orden do día, señor secretario. Este expediente para o sorteo para as notificacións electorais para as eleccións do Parlamento Europeo do nome de Xunta. Bien, aquí, se algún de vos quere realizar o sorteo, procederás ahora no despacho de Sonora. Segundo punto do orden do día, señor secretario. Que a aprobación inicial e modificación do crédito de la transferencia de crédito. O ditame establece na súa parte dispositiva o seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos 5/2024, e a transferencia de crédito número 1/2024, por un importe total de 120.000 euros conforme desglose da Cámara. Segundo, proceder a publicación no boletín oficial da provincia de anuncio por lo que se expone a público expediente a pocos resultados. Facendo constar que, por plazo de 15 días hábiles, los interesados indicados no artigo 22.1 del horario de recibimientos /90 do 20 de abril poderán examinar o formular as reclamacións as que se refire ao apartado 2 do citado artigo. Terceiro, a modificación de créditos considerarase definitivamente aprobada se durante o período de exposición ao público non se presentan reclamacións, entrando en vigor previa inscripción no boletín oficial da provincia dun resumo por capítulos. Cuarto, facultar ao alcalde presidente de conceder de lei para levar a cabo todos os trámites necesarios para a consecución deste fin. O que vamos a facer é facer isto do estado de solución do orçamento para este ano 2024, tendo en conta o incremento que temos experimentado pelos gastos incluídos na área de gasto número 1, luz, sogama, etc. O que facemos é pedir ao pleno autorización para facer un modificativo de crédito de 121.000 euros. Ben, Samuel, temos Fátima, estamos a falar. Sí, a mí que sorprende que a modificación sexa polo motivo do incremento experimentado nos gastos, que os incrementos fáganse en partidas que non existían. Estas partidas, 135.22799, 135.22799, 153.22699, non existían no orzamento que se aprobou o 2 de xaneiro, entón sorpréndeme que o motivo sexa o incremento dos gastos cando é preciso abrir capítulos novos que non estaban previstos. Mas me parece que o orzamento original fixerase ao chou, poñendo números, e despois xa os repartiremos. Non sei, igual que lle preguntei no seu momento que os 95.000 euros para a promoción cultural, que cal era o seu destino, ese en concreto o certamen de pintura do verano estaba incluído, non tiña previsión de que se financiara, e non sabía, pois iso, unha vez máis vemos que o orzamento que se aprobou o 2 de xaneiro fixo un pouco ao chou. Roberto. Había que consciente de que facemos orzamentos poder afinar al 100% é moi difícil para calquer goberno que se queira realizar e facernos, que sea unha labor complexa. Nos, a vista das explicacións que nos dou o alcalde, a vista tamén do informe da interventora, votaremos a favor desta modificación. Gracias. Xosé Lois,
Ben, o PSOE, na liña que empezamos nesta legislatura de apoiar o goberno nas funcións modificativas de crédito e no reconhecemento de facturas, para que o Concello funcione, pois vai a seguir apoiando a cerca do goberno. Nos queremos un proceso que prospere, un proceso inversor, de onde haxa moita actividade económica, cultural, deportiva, de todo tipo. Entonces, pues, o goberno de Ponteceso local sabe que pode contar con os votos do PSOE. Nos imos votar a favor desta proposta e tamén da seguinte. Bien. Entonces, en resposta, Fátima, reconhezo que o orzamento ten erros, vale, asumo totalmente responsabilidade miña, é o primeiro orzamento que fago. Pasados meses dou-me conta, estou empezando a dar conta dos erros que ten o orzamento e intentaremos no próximo melhorar, pero sí que reconhezo que o orzamento ten erros. De alguma maneira, o orzamento eu estou intentando en todo momento sentarme com a interventora, neste caso, no momento co interventor, e seguir os criterios que me recomendaban. Vale. Non teño un histórico, eu na miña cabeza moi claro como para poder interpretar os eros fora de sí. Vale? Pero bueno, non podo decir que non tenho os orzamentos claro, eros son os eros do grupo. Vamos a intentar solucionar, nos explicamos a Roberto e seguiremos nesa línea, intentar ayudar. Por supuesto, sobre todo, o que intentaremos é contratar. Facer os contratos que todos estén moito máis prevenidos, máis encantados con estes procedimentos de crédito, que son cómodos para todos. Ben, procedemos á votación neste orden, neste punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Siguiente punto do orden do día, señor secretario. Solicitamos para a modificación do anexo de persoal do Concello de Ponteceso para poder sacar o patente do público do último sindicato. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación do anexo de persoal do Concello de Ponteceso, procedendo a modificar a seguinte trama. Personal laboral fixo, oficial de primeira, adscrito a obras e servicios. Vacante, coberta por personal neste momento laboral temporal. Salario de 18.874. Actividade 3.568,06. Segundo, crear a seguinte plaza con cargo a plaza anteriormente amortizada. Operario de obras y servicios por amortización. Con seu salario con 14 mensualidades sería de 15.876 euros. Terceiro, someter o presente acordo a información pública por plazo de 15 días mediante anuncio na Boletín Oficial da Provincia. Durante este plazo, as persoas interesadas poderán examinar o expediente, presentar as reclamacións que estiven pertinentes. Transcorrido o demandito plazo, se non se presentan alegacións, entenderase elevado definitivo este acordo de aprobación inicial. Ben, neste punto, ben de Matías, pues, facemos primeiro facer o oferta de emprego público, onde tiñamos unha plaza de oficial de primeira. Comentamos para facer unha modificación a dito anexo, sometemos a unha mesa de negociación. Esa mesa de negociación danos o ok e agora traemos o pleno para que o pleno estime favorable ou non favorable. Ben, José Manuel, entendo que hai un erro que pon mensualidade de 15.275. Debe ser 14 mensualidades. Ben, entendo que é necesario ter empregado ben pagado. É dicir, se estamos falando de que vamos a escoller un oficial de primeira e que cobre 1.000 euros, non paga máis, 1.000 euros, estamos falando de unha persoa infravalorada totalmente, un oficial de primeira con 1.000 euros,
Bueno, primeiro non nos vai a ver. No oficial primeiro vamos escoller nos que se presenten, pero non habrá un oficial de primeira comunidade. Creo que así como pues, o equipo de goberno ou os funcionarios todos cobran un sueldo digno, non se pode facer unha oferta pública para un oficial de primeira por millóns. Non. Fátima. Non apunto máis porque tiña a mesma cuestión que comentar. Roberto. Non comparto a cuestión a plantexar, nin a utilización a creación desa nova plaza, polo que defendemos esta decisión. Bueno. Iso é. Que é a persoa que está ocupando esa plaza de labor temporal que se notiza? A persona que se motiva esa plaza era o posto que antes era de Manolo Vidal. O sea, que se xubilou, non? Ben, nós entendemos a postura de API, por exemplo, que expresou sobre a preocupación pola baixa dotación salarial desa plaza, o que sí que instamos unha vez máis ao goberno a que intente elaborar a RPT canto antes, porque máis alá desas retribucións, digamos, básicas, se poden establecer por os postos específicos de postos que traballen polas tardes ou o fin de semana, etc. Pois se poden establecer outros complementos salariais. Entón, pois, esta plaza, por exemplo, na súa característica de asociar os servicios, pois podería ter unha mellor retribución. Nos anunciamos que íbamos a apoiar o goberno nesta ocasión, igual que fixemos durante toda a legislatura, en cousas que beneficien o Concello, pero eso non quita pois, a valoración dos postos e a súa retribución teñen que facerse a través da RPT. Non sei se nos pode informar como vamos traballando para a elaboración da mesa. Nos xa anunciamos que íbamos a votar a favor. Bien. Por responder a todos, o salario de calquera operario do Concello ou calquera traballador do Concello consúltase a asesoría. Este salario, nós o facemos en chamar asesoría damos uns salarios e uns costes, é o que plasmamos aquí. Non é outra cousa. Desde o portavoz de API. Xosé Lois, RPT. Noso compromiso é que antes do verán vamos iniciar o procedimento de RPT. Temos tamén o TIRIS estamos totalmente comprometidos con os colegas do Concello en facer unha RPT que todos os salarios se adecúen a realidades que existen ahora mismo os traballadores do Concello. Ben, algo máis? Procedemos a súa votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois, sin ningún outro punto de orden do día, dase por terminados os plenos ordinarios.